Os veciños de Campañó non se renden. Esta tarde saíron á rúa para mobilizarse en contra da variante de Alba. Están convencidos de que a proposta lixida pola Xunta de Galicia para executar esta nova autovía que conectará a carreteira de Vilagarcía e a Nacional 550 incrementará o tráfico e a inseguridade vial na zona. Vai incrementar moito o tránsito de vehículos, sobre todo pola PO 531, que é o tramo que nos afecta a nós, e tamén vai incrementar o tráfico na Nacional 550, que temos tamén algúns veciños desa zona con nós nesta loita. O tráfico que vai facer? Ruído, aumento de CO2, temos o colexio público aquí, creemos que tamén vai incrementar a inseguridade vial, porque é un tramo de moitos accidentes, no que xa levamos 7 mortos, así que sepamos. Entón pensamos que vai aumentar máis o número de accidentes e de mortos. Os representantes veciñais mantiveron o pasado mércores unha reunión co director da Axencia Galega de Infraestructuras, Francisco Menéndez, e co xefe territorial de Infraestructuras e Vivenda, José Luis Díez, un encontro nada satisfactorio para os veciños de Campañó. Siguen na súa liña de que este trazado é inamovible, vámoslo ter que comer sí ou sí, que pode haber algunha mellora, sí, pero non nos conformamos coas melloras, o que queremos é que se cambie o trazado. Os veciños creen que das 10 alternativas que había para a construción da variante de Alba, a número 8 era moito máis viable que a lixida finalmente pola Xunta de Galicia. Ademais, dende este colectivo piden ao goberno local que se posicione a favor dos veciños. Que se posicionen, e que neste caso que se poñan do lado dos veciños, que realmente somos os que ao final somos os que os eleximos e os que os poñemos aí nese sitio. Que non se escuden en excusas baratas, porque a ver, isto vai afectar a unha población bastante importante e, ao fin e ao cabo, somos votos. As eleccións estuveron aí fai moi pouco, pero detrás veñen outras. Aquí hubo moitas visitas, cando foi nas eleccións, hubo moitas visitas dos dirixentes políticos que estaban aí, os alcaldables, digamos, e agora mesmo estamos totalmente abandonados. Non sabemos deles, nin siquiera unha chamada telefónica para preguntar que é o que pasa. Os afectados pola variante de Alba continuarán manifestándose para impedir por todos os medios que este proxecto se faga realidade. Con este tratado, Campañó soterrado.